Vale, pois bo día, grazas por estar hoxe aquí. Eu son Iria Carreira, son a deputada do bloque que leva a comarca de Santiago no Parlamento. Viñamos hoxe para presentarvos as emendas que formulamos en relación aos orzamentos da Xunta. Uns orzamentos que consideramos que non están á altura dos tempos que corren, que, aínda que se produce un incremento nos recursos, ese incremento é claramente insuficiente. Ademais, todos os orzamentos levan un enfoque neoliberal que incide novamente en afondar desigualdades sociais e territoriais, e o que vemos é que o goberno do señor Feixóo está desaproveitando a oportunidade de facer desta crise un momento de crecemento e de aposta real polo sector público. Sector público que está claramente abandonado, a máis aínda se cabe nunha crise sanitaria como a que temos, máis aínda se cabe no campo da educación e no da sanidade. Por ir comentando xa as emendas que fomos presentando, no campo da sanidade creemos que é importantísimo reforzar o papel que ten a atención primaria e, sobre todo, que ten a saúde mental e a prevención do suicidio. Por iso presentamos unha emenda para un novo modelo de atención primaria destinando 250 millóns de euros a este fin, e tamén neste plano de saúde mental, que ademais ten unha importante relevancia nesta comarca para a prevención do suicidio, onde estamos vendo que as taxas están experimentando un dramático ascenso. Outro dos sectores públicos que se viu gravemente abandonado durante toda esta crise da COVID é o ensino. Por iso presentamos unha estrategia galega polo ensino público, prestando atención, sobre todo, ao aumento do profesorado, ás escolas rurais e á educación infantil, con 242 millóns de euros, pero que non se poden quedar aí, que hai que reforzar os plans de continxencia da COVID e incluso un incremento do financiamento ás universidades por mor da pandemia, de 40 millóns de euros. Isto non se queda só nestes sectores, senón que hai outros que consideramos importantísimos, como pode ser a reactivación e o impulso dos sectores culturais que presentaron, de feito, onte a compañeira Ana Pontón e Mercedes Queixas, que consideramos que teñen que ver aumentada a súa partida orzamentaria a 25 millóns de euros. Sobre todo nun punto como é Santiago, é importantísimo desenvolver plans urxentes de apoio e de reorientación do modelo turístico, un plan de rescate da hostelería e de negocios asociados e un plan de rescate de autónomos. Todos eles nesta cidade que está tan centrada e que vive tanto destes sectores. Tamén é importante, é unha bella demanda, quizáis, o Pacto Galego contra a Violencia Machista, que pedimos que se destine a él o 1% do orzamento, e tamén un plan que nos atinxe especificamente a xente máis nova, que é un plan de emprego e de emancipación da mocidade por 5 millóns de euros. E outra das cousas, que aínda que non é específica da mocidade, que se nos afecta dun xeito especial, sobre todo aquí en Compostela, que traducimos a través da demanda dunha estrategia galega de incremento do parque de vivenda pública en aluguer e de mobilización da vivenda baleira, ao que pedimos que se destinen 5 millóns de euros. Tamén se demanda o aumento da vivenda pública de protección oficial, pero agora xa vos dará Goretti conta máis por demorado destas cuestións. Ben, pois, o galego, especialista en temas de sanidade, acaba de dar conta daquelas cuestións que se corresponden con planes transversais, con cuestións que afectan de maneira clarísima a Santiago de Compostela
porque sectores como a sanidade, a cultura, autónomos e autónomas, a hostelería, o sector turístico, o sector universitario, do ensino, xustamente o tema dos plans de emprego, son fundamentais en Santiago de Compostela, teñen unha importancia central para a dinamización económica, para a innovación, para a recuperación de emprego. Así que entendemos que son todas elas emendas moi positivas para Santiago. Esperemos que moitas desas emendas que sí que se acaben incorporando realmente a estes orzamentos para poder ter realmente eses orzamentos que poidan ser uns orzamentos anticrise. Porque os que presenta o señor presidente da Xunta nestes momentos como proposta, desde logo desde a nosa perspectiva, non serven para afrontar este momento especial de crise económica, non benefician o rural, non facilitan a creación de emprego, non rescatan xustamente estes sectores que para nós son centrais. Pero, índome xa a cuestións moi concretas de Santiago de Compostela, nós tamén incluímos dentro destas emendas que van ser defendidas polo Bloque Nacionalista Galego no Parlamento, nós tamén incluímos o tema do saneamento do rural, a necesidade de que haxa un investimento importante para poder ofrecer saneamento e abastecemento a todo ese amplo rural de Santiago de Compostela que aínda non o ten e que é o grande esquecido. Estamos afeitas a que o señor alcalde deste Concello vaia a ter entrevistas, danos igual coa Xunta de Galiza, co Estado, e que o rural prácticamente nin se nomee. Hai moitísimo tempo que as asociacións do rural e concretamente a Ferusa ven demandando este plan, este acordo polo rural, ten que concretarse en diñeiro, en cantidades importantes, como nos facemos aquí referencia, ese 1,5 millón de euros necesario para ese primeiro impulso a un plan de saneamento e abastecemento do rural. Tamén hai esas demandas históricas que levamos facendo a respecto do Estatuto de Capitalidade. Non pode ser que continuemos ano tras ano, onde a cantidade que se nos dá por parte do Estatuto de Capitalidade non é nin a metade do que correspondería segundo os estudos que hai xa realizados desde hai moitísimos anos. Eses 5,5 millóns de euros que se di que terían que estar no Estatuto da Capitalidade e conforme a Xunta leva dando eses 2.300.000. Exactamente igual que nos poñemos en riba da mesa que é necesario poñer diñeiro para comezar o proxecto de facer unha planta de compostaxe. Santiago de Compostela ten que ser un lugar esencial e referencia nunha nova política ambiental, nunha nova política de residuos, e para iso esa cuestión xunto co un investimento necesario, entendemos nós, na depuradora de Santiago, que parece que poderá acabar sendo unha realidade finalmente, mas entendemos que ten que empezar a construirse xa neste ano, que non pode adiarse para o ano 2022 o inicio de que a Xunta faga unha achega importante. E logo temos outras cuestións que tamén son clásicas e que son investimentos que non son grandes, mas que ano tras ano a Xunta de Galiza levalle dándolle as costas a toda a comunidade educativa da Escola Oficial de Idiomas, que precisa un novo edificio, que non pode ser que incumpra a propia normativa a nivel de aulas, de espazos, de lugares, incumpra a propia normativa que ten a Xunta, que está dividido en 2 lugares, que non dispón das condicións para poder ofrecer moitísimos máis idiomas dos que unha cidade como Santiago, desde logo, pode, sin ninguna dúbida, asumir. Entón, unha cantidade, 400.000 euros, para o comezo dese novo edificio da Escola Oficial de Idiomas, como tamén para o Conservatorio de Música, esa necesaria ampliación, un conservatorio que ficou pequeno, nada máis facerse, que ten os terreos ali ao lado e que o investimento é ben sinxelo. É unha cuestión de vontade que ano tras ano reiteramos. E como novidade dunha cuestión que tamén é certo que como Bloque Nacionalista Galego levamos solicitado tanto aquí no Concello como no Parlamento Galego, con apoio do noso grupo, é que poida ser unha realidade para Santiago de Compostela a existencia dun conservatorio de danza. Entendemos que esa novidade para Santiago de Compostela, que está máis que demostrada que hai demanda e que pode ser unha realidade, ten que aparecer, ten que figurar tamén nos orzamentos para comezar a ser esa realidade, igual que un apoio para que se poida construir a Escola Infantil de Santa Marta. E, finalmente, tamén entendemos como fundamental, igual que o solicitamos no Estado, que neste ano o Xacobeo, onde
desde a nosa perspectiva, o máis importante é facer que a cidade histórica teña vida, que na cidade histórica non se perdan servizos, nin se perda residentes, persoas que queiran vivir aquí. É importante que haxa un investimento grande en rehabilitación, nesa proposta de viveiros que decimos nós, para que se poidan rehabilitar moitos baixos e que poidan profesionais, autónomos, instalarse neles, comercios novos. Ten que haber unha partida especial para o consorcio da cidade de Santiago. Ao final, en resumo, o BNG o que vai presentar, se queredes, dous tipos de emendas a estes orzamentos. Unha que son emendas transversais de rescate de determinados sectores que son fundamentais para Compostela, de apoio ao sector cultural, a autónomos e autónomas, a hostelería, ao sector turístico, ás universidades, aos centros de ensino, de mobilización de vivenda baleira, de plan de emprego para a mocidade, de potenciación de vivendas sociais e, por outro lado, vai presentar emendas concretas, moitas delas históricas nas demandas de Santiago de Compostela, como o tema da Escola Oficial de Idiomas, do Conservatorio de Música, do Conservatorio de Danza como novidade xa, así como as cuestións relacionadas a saneamento no rural, a planta de compostaxe ou a Escola Infantil de Santa Marta ou o Estatuto de Capitalidade e o Consorcio. Ao final, son máis de 15 millóns de euros os que desde o Bloque Nacionalista Galego acrecentamos como emendas a estes orzamentos para conseguir realmente que por unha vez realmente a Xunta de Galiza teña a súa capital na consideración que merece e que non continúe deixando de lado o que son demandas históricas por un lado, mas por outro lado o que son necesidades neste contexto de crise económica absolutamente fundamentais para non empeorar as condicións de vida da nosa poboación. E non sei se hai algunha pregunta. Non. Ben, pois, moitas grazas. Pues gracias, entonces.